Ribeira avanza na execución do Ribeira Atlántica 2030. A dita estrategia e as actuacións asociadas a elas son froito do proceso de planificación desenvolvido polo Concello a través da Axenda Urbana de Ribeira, elaborada no ano 2022, mediante un proceso de participación cidadá e diálogo cos distintos axentes sociais e institucionais. O primeiro fito deste plan xa foi cumprido coa adquisición da conserveira cerqueira, aprobada polo Pleno da Corporación en febreiro pasado e materializada xa esta mesma semana, coa sinatura de compra ante notario. Esta actuación, xa prevista no marco da Axenda Urbana, permitirá poñer en valor tanto o edificio como o seu entorno, comprendido entre a residencia da terceira idade e o Parque de Pedra Pateira, configurando así un novo espazo de oportunidade para o desenvolvemento urbano sostible. Desa edil que vai a mobilizar, nestos momentos contamos con que se sean 11 millóns de euros de xeito inicial para todas as iniciativas parte das iniciativas previstas nese plan inicial que tiñamos presentado, un plan inicial que xa pode ser unha realidade gracias á compra de cerqueira esta mesma semana sobre eixos sobre o que pilota pois todo ese plan edil, un plan edil que ademais está baseado no que foi pois a aprobación da Axenda Urbana no ano 2022, que é o que marca os eixos e o camiño a seguir nesa rexeneración urbana integradora para o noso concello. Neste caso estamos a falar dun eixo que se vertebra ao redor do barrio de Bandourrío e que agardamos pois que sexa encomenzadas esas iniciativas, esos hitos que nos marcamos para este ano, pois coa máxima celeridade. Estamos traballando para que esos fondos europeos comecen xa o seu camiño, para que sigan avanzando e, dende logo, para non perder, como dixemos desde o primeiro día, ningún só euro que poida recaer e beneficiar ao Concello de Ribeira. Este novo plan, Ribeira Atlántica 2030, permitirá ao Concello sumar novos investimentos e fondos europeos, na liña dos xa xestionados en anos anteriores, como é o caso do Ribeira Atlántica 2015, con investimento de 7,2 millóns de euros, ou máis Ribeira Atlántica 2020, cunha dotación económica de 6,2 millóns de euros, que permitiron a realización de actuacións que buscaron mellorar a calidade de vida da veciñanza, reforzar os servizos públicos e promover un desenvolvemento territorial equilibrado.